Bo día a todos. Bueno, vou empezar por aclarar unas malinterpretacións que se fixeron na rolda do pasado luns e, ademais, preocupoume ver o mal que o interpretaba Ana Pontón en declaracións que fixo esta fin de semana. Outro día fun bastante explícito de que en Marea non ia apoiar ninguna candidatura nin pedir o voto para ninguna candidatura das que se presentan ás eleccións xerais. En Marea non se presenta e decidiu non presentarse precisamente para non fragmentar máis o voto progresista en Galega. O BNG tivo a oportunidade de formar parte do que nós pensei que outro día quedaba explícito o que nós apoiábamos, que era unha candidatura ampla e transversal que defendera unha senda de país. Parece que algúns confunden a senda de país con a senda de partido e por eso queremos ser, se é necesario, máis explícitos do que eu fun a semana pasada. O BNG tivo a oportunidade de formar de ser quizáis o núcleo principal deste novo proxecto amplio e transversal e negáronse a ningún tipo de negociación con En Marea, que En Marea pretendía ampliar a Compromiso por Galicia, a Nova e a todos os mareas, movimentos dentro do que é o soberanismo galego. O BNG negouse totalmente a entrar en ningún tipo de negociación e tendo en conta, como xa dixen outro día tamén, que En Marea foi moi generosa, non pedíamos nin postos, nin prevalencias, nin siglas, nin sillóns, solamente queríamos configurar ese proxecto amplio que de verdade poidera defender en Madrid unha senda galega de país, xa digo, e iso non é a senda dun partido ou a senda do tacticismo dun partido. Entón, espero que agora sí que quede explícitamente claro que En Marea non pide, como dixen claramente outro día ao iniciar a miña intervención, non pide o voto para ninguna candidatura que se presente nas eleccións xerais. Os inscritos, os votantes de En Marea, teñen suficientes criterios para saber pola súa conta a quen teñen que votar. Bueno, despois desta introducción para aclarar o malentendido que a señora Pontón explicitou este fin de semana nos medios, vou pasar ao que de verdade consideramos nós que é desenvolver unha senda política de país. E nestes momentos, unha das situacións de maior incertidume é a situación tanto nas comarcas, nas hipercomarcas de As Pontes e de Cerceda Meirama, polo peche das centrais térmicas de carbón que funcionaban hasta o momento en esas dúas comarcas. Bueno, o primeiro é plantexar que a proposta que trouxo o anterior pleno o Partido Popular, que sorprendentemente foi apoiada polo Partido Socialista de Galicia e para nós todavía máis sorprendentemente polo Bloque Nacionalista Galego, era directamente darlle cartos a Endesa para que a central non se pechara. Primeiro, suprimindo a fiscalidade ecolóxica, o que se chama o céntimo verde, que é unha proposta verdadeiramente que non ten ningún sentido para a viabilidade da central. O chamado céntimo verde, a fiscalidade ecolóxica sobre as emisións de carbono a partir da queima de carbón, supoñen como moito 2 euros por megavatio hora. Eso non cambia en absoluto as posibilidades de viabilidade da central e sería únicamente regalarlle cartos a Endesa. Máis delirante todavía o que se pedía de activar os pagos por capacidade para a central de As Pontes. Como sabedes, os pagos por capacidade é un pago que o sistema eléctrico paga a partir do que pagamos nos recibos da luz para ter centrais paradas en reserva de que pudieran ser utilizadas. Bueno, sobre a cantidade de ciclos combinados de gas, etc., dan marxe de sobra para calquer incidencia. Evidentemente, pagarlle isto a Endesa por ter a central parada, desde logo non iba a solucionar ningún dos problemas que hai nestes momentos.
Todo isto son, al final, decenas e decenas de millóns de euros que o que hai que facer é invertirlos en lo que de verdade ten futuro, que na transición ecolóxica, empezando, ademais, de maneira piloto nestas zonas. Por eso, En Marea presenta unha proposición non de lei á Xunta de Galicia con 20 puntos aos que seguramente que no proceso participativo que se tería que desenvolver en estas zonas se poderían incorporar moitos máis. Pero, bueno, os fundamentais, vos trasladarán o texto completo da iniciativa, pero, bueno, hai varios puntos fundamentais. Que o primeiro é poñer en marcha de inmediato o mapa da transición sostible de Galicia. Este é un documento imprescindible para que se podan implementar as axudas europeas que empezarán a ter capacidade de movilización a partir de xaneiro de 2021. Parece que está moi lonxe, pero está dentro dun ano, un ano e 3 meses. Todas aquelas rexións europeas que non teñan o mapa da transición sostible, o que se chaman os CLIU, por as súas siglas de territorio, clima, enerxía e auga, non poderán acceder a estas axudas. Queda un ano para desenvolvelo. Despois, poñer en marcha tamén de inmediato un grupo de traballo para desenvolver os proxectos pilotos deste mapa nas hipercomarcas de Ferroterras, Pontes, Eume Ortegal e Cerceda, Ordes, Terras de Melide e Arzúa, basándose en modelos existentes en varias rexións europeas. Máis de 28 rexións europeas afectadas pola transición enerxética xa teñen desenvoltos estes mapas e Galicia nin siquiera o puso en marcha. A previsión, En Marea, ante a falta de interés da Xunta de Galicia en poñer en marcha isto, o fixo pola súa conta. As persoas expertas en estes asuntos nas universidades galegas plantexan que en 9 meses poderíamos ter unha versión cero que podería empezar a desenvolver proxectos concretos que vehiculizara os fondos europeos que se van a poñer en marcha no 2021. Despois, todo isto requerirá tanto que o Ministerio de Industria e Transición Ecolóxica como a Xunta de Galicia desenvolvan traballos participativos. En todas as rexións onde se desenvolveron os proxectos de éxito foron de maneira participativa, o sea, non chegaron de arriba a baixo, sino que foron con unha amplia participación de asociacións cidadáns e ambientalistas, os concellos, todo tipo de participación da sociedade para que de verdade as iniciativas vayan na liña do que de verdade necesitan estas zonas e non propostas oportunistas como hubo en anos anteriores cando se empezaron a implementar os fondos MINER, que deron pé a creación de empresas que en canto os fondos públicos remataban, as empresas marchaban. Para isto, o primeiro paso sería que a Xunta de Galicia incluíra xa nos orzamentos de 2020 partidas directamente relacionadas co fomento de iniciativas empresariais e formativas no eido das enerxías renovables, novas tecnoloxías presentes na transición enerxética, etc. Por suposto, exixir a Endesa e a Naturgy, empresas que levan enormes beneficios acadados explotando os recursos naturais destas comarcas, miles de millóns de euros, que presenten no máis rápido posible, como xa fixeron en Aragón. É sorprendente que ante o peche da central térmica de carbón de Andorra, en Teruel, Endesa xa teña presentado un plan de contingencia por exigencia do Goberno de Aragón e en Galicia ni siquiera se empezar a redactar. Estas empresas teñen que ser fundamentais en todo este proceso, tanto desde o punto de vista financeiro como o punto de vista de desenvolvemento industrial e de garantir, por suposto, os postos de traballo fixos que hai nestas centrais. Despois que, como xa decía antes, promover prioritariamente proxectos na liña da transición ecolóxica e non proxectos especulativos e oportunistas como se tivo experiencia en anos anteriores. E non centrarse tampouco, como se fixo tamén en anos anteriores, no desenvolvemento de infraestructuras físicas. As empresas da nova economía, na liña da transición ecolóxica, o que buscan é persoal formado e infraestructuras de comunicacións, infraestructuras digitais. Por elo, unha das propostas que facemos é que os plans pilotos de
de desenvolvemento da tecnoloxía 5G se fixeran en Galicia, tanto en As Pontes como en Cerceda. Isto é o que é verdadeiramente diferenciador e moito máis, por suposto, que facer un parque industrial ou construir unha nave. Eso non aporta ningún valor engadido para ninguna empresa. O que aporta valor engadido é formación profesional e tecnoloxías de comunicacións. Por elo, é imprescindible que de maneira inmediata, o antes posible, incluso no segundo cuatrimestre deste curso, setembro e xuño, se poñan en marcha ciclos formativos de formación profesional, tanto para estudantes como para traballadores en activo, en produción, instalación e mantemento de parques eólicos. Isto atraería a empresas destes sectores a instalarse nestas comarcas. Non sei se tedes a información, pero nos poucos ciclos formativos que hai neste momento en Galicia nesta liña de traballo, as empresas están rifando aos traballadores. Hai 100% de incorporación ao traballo e, lamentablemente, moitos destes rapaces están saindo de Galicia a traballar en empresas que despois veñen a Galicia a facer esos traballos. Estas empresas terían que estar nas comarcas de As Pontes e Cerceda, Meirama. Promover tamén actividades locais non deslocalizables que aproveiten os recursos autóctonos, facer inversións, axudar a desenvolver proxectos a partir dos valores propios destas zonas para non voltar de novo ao monocultivo industrial. Despois, recoñecer a paisaxe como elemento fundamental para o benestar das persoas e a actividade económica. As escombreiras destas centrais poden pasar a ser elementos culturais de ocio e de turismo sustentable. Hasta coñecimos fai uns meses o traballo feito por Endesa en As Pontes e nos parece unha boa liña de traballo. Agora hai que poñer en valor esos enormes espazos naturais que poderían desenvolver moitas iniciativas con moita creación de emprego ligado á natureza e ao turismo. Despois plantexamos a creación do Centro de Recursos para o Desenvolvemento Sostible de Galicia. Todos os mapas de transición sostible implican a creación dun centro de recursos para a implantación deses mapas en toda a rexión, no caso de Galicia, en todo o país. Estos centros están estableciéndose en outras rexións, xusto donde pechaban as centrais térmicas, pois nós pensamos que este centro ten que estar fundamentalmente en unha das dúas comarcas. Tamén a creación dun centro de ecoempresas que axude a instalarse na zona empresas de enerxías renovables, ecoconstrucción, fabricación e instalación de puntos de recarga eléctrica, etc. Despois, de maneira en lo que é actuacións inmediatas para dar saída aos colectivos afectados de maneira máis forte pola parada da central, Unha dos plantexamentos que propoñemos é un plan piloto para a reforma enerxética de vivendas para conseguir aforros en calefacción e iluminación co objetivo final de que estas vivendas acaben sendo neutras en emisións de carbono. En todos os plans de transición ecolóxica en toda Europa se plantexa que a eficiencia enerxética é un dos camiños de maior creación de emprego. Pois se podería desenvolver un plan piloto tanto en As Pontes como na comarca de Cerceda, Meirama, para traballar en vivendas vulnerables e, por exemplo, nas Pontes, traballar nas vivendas das persoas pensionistas de Endesa que quedaron, como sabedes, desde fai 3 meses, sin aportación de enerxía eléctrica por parte da compañía que a retirou, sendo un dereito salarial que tiñan desde toda a vida e que a empresa o retirou. Pois o primeiro podría ser desenvolver ese proxecto financiándolo 50% con fondos públicos e con a aportación das familias, non en plan de pago inmediato, sino prorrateándolo en 20 ou 30 anos en función dos aforros enerxéticos que van ter nas súas vivendas. Calculamos que a inversión media por vivenda é de en torno dos 20.000 euros e a maneira de poder dar traballo de maneira inmediata ás empresas auxiliares que traballan nas centrais, previa a un reciclase tanto das empresas como dos traballadores na liña do que é a eficiencia enerxética nas vivendas. Depois tamén plantexamos a creación dun centro de I+D+I para o desenvolvemento de novos materiais que utilicen como materia prima elementos reciclados e o desenvolvemento de novos procesos de reciclase. Un centro de promoción, planificación e desenvolvemento de comunidades enerxéticas locais en Galicia. Outra das alternativas fundamentais
para mellorar a eficiencia enerxética, xa digo, o das vivendas, porque o 31% da enerxía total, xa non da enerxía eléctrica, sino da enerxía total se consume nos edificios. Por elo, a eficiencia enerxética nos edificios é clave. Pero tamén a creación de comunidades enerxéticas locais, como se están creando en outras partes do Estado e en moitísimas rexións de Europa. Bueno, pois, o centro que vehiculizara toda esta transformación de comunidades en comunidades enerxéticas autosustentables se podería establecer en estes concellos. Tamén habría que instar aos concellos de As Pontes e Cerceda a dar exemplo e a desenvolver unha política de compras verdes que ademais prime a produción local. Outra das medidas de choque que plantexamos, en este caso para tentar dar alternativa ao sector dos transportistas que agora están de maneira monocultivo, digamos, transportando carbón do porto de Ferrol ás Pontes, sería poner de inmediato, en canto este constituído o Goberno do Estado, os traballos de recuperación ambientais das rías do Burgo e de Pontevedra. O transporte de 200 de miles de toneladas de lodos tóxicos que hai que inertizar, e o mellor sitio para inertizarlos é en Sogarixa. É unha pena que a Xunta de Galicia fai un tempo, fai 2 anos, privatizar a esta empresa en vez de mantela dentro das actuacións públicas da Xunta de Galicia en unha instalación que é fundamental para o desenvolvemento ecolóxico de Galicia. Bueno, pois estas centos de miles de toneladas que os proxectos iniciais é, por unha parte, tiralos en Sálvora, no caso da Ría do Burgo, o que chaman encapsulalos en unha zona da ría, bueno, está demostrado que os lodos tóxicos, os lodos con materiais pesados, esta non é unha boa solución e o que hai que facer é extraer todas esas componentes de metais pesados e inertizarlos. E iso onde se pode facer en Sogarixa. Bueno, o transporte desos lodos a Sogarixa daría traballo durante ano e medio a todos os transportistas das Pontes. E finalmente facemos unha aportación final, para que non nos digan de que pedimos moitas cousas e a ver quen as paga, de como se terían que financiar todas estas iniciativas. Bueno, pois a primeira é a execución de todas as partidas pendentes dos planes Miner que paralizou o señor Rajoy no ano 2012. No caso das Pontes, por exemplo, 56 millóns de euros sin executar que se deben a estas orzamentos que estaban nos presupuestos, nos orzamentos do Estado e que se paralizaron. Despois, a execución das novas partidas que se contemplaron xa nos orzamentos de 2018 e que non se aplicaron en absoluto, a pesar de que esos orzamentos xa levan 2 anos en vigor. Despois, tamén pedir a solidaridade do resto da sociedade do Estado español para que parte da recaudación polos dereitos de emisión de CO2, que son en torno a 1.000 millóns de euros ao ano, que ingresa ao Estado, regresaran como compensación as zonas que se viron, digamos, afectadas por a produción desa enerxía eléctrica que foi imprescindible para o desenvolvemento industrial de outras comarcas e de outras autonomías como Madrid, Cataluña ou País Vasco. Bueno, pois esos 1.000 millóns, unha parte, ten que vir como compensación precisamente a que estas comarcas deixan de ter actividade precisamente para non seguir emitindo esos millóns de toneladas de CO2. E, finalmente, unha vez desenvolto todo este proceso que tería que ter rematado antes de decembro de 2020, acceder xa en xaneiro de 2021 ás masivas axudas europeas que xa se anunciaron no anterior Consello da Unión Europea, que empezarán a executarse a partir de xaneiro de 2021. Outro día o conselleiro decía, pero é no 2021, xa, pero es que xa era no 2012, no 2007, cando pecharon as minas. Cando pecharon as minas se sabía que o deadline, o final das térmicas estaba sentenciado. Eso o viron en varias rexións europeas e se puxeron a traballar fai 12 anos. Bueno, pois o conselleiro quería esperar a 2021 a empezar a traballar, pero se en xaneiro de 2021 xa estarán os fondos disponibles. O que hai que facer é traballar xa para que, como moito, en decembro de 2020 todas as iniciativas que desenvolvín, e seguro moitísimas máis e moitísimo máis solventes, probablemente as que salgan do que se aporten estos procesos que deberían de ser participativos, como foron nas rexións europeas onde hubo máis éxito, terían que estar, xa digo, totalmente desenvoltos e orzamentados para que en xaneiro de 2021 empecen a chegar os cartos europeos a Galicia. E, por suposto, a Xunta de Galicia facer o seu traballo. Incluir nos orzamentos de 2020
partidas para financiar todas estas propostas. Da mesma maneira, como xa dixen, instar a Endesa e a Naturgy a aportar o necesario para devolver parte dos beneficios que conseguiu en esas zonas e impedir que haxa desindustrialización e pérdida de postos de traballo. E, finalmente, o máis importante, o desenvolvemento dunha nova fiscalidade ecolóxica. Este é un cambio que hai que instar ao Goberno do Estado. Esperamos que o novo Goberno do Estado verdadeiramente establezca unha fiscalidade ecolóxica xusta en donde os que contaminan pagan e os que deixan de contaminar vexan recoñecido ese esforzo co sufrimento que pode implicar. E, bueno, creo que, desculpade que me estendín un pouco máis da conta, e nada máis, moitas gracias. Non sei se tedes alguna pregunta. Bueno, eu ainda non teño a sentencia, non sei se vos a tedes, lín as filtracións que... Bueno, lamentamos, de novo, isto non é un cambio de postura, lamentamos que se pretendan resolver problemas políticos mediante tribunais. Ninguna sentencia va a solucionar un problema político. É evidente que as ansias democráticas dun país non se poden resolver nos tribunais, teñen que resolverse por medios políticos, e non se pode criminalizar el que se quera saber o que opina a cidadanía. Esa é a nosa postura desde o inicio de todo este conflicto. Bueno, non teño máis que engadir. O sea, xa digo, os problemas políticos teñen que solucionarse políticamente. Quen pense que con medidas judiciais se vai cambiar unha dinámica social, ademais, con un apoio cidadán moi importante, pois sabe, ou non quere solucionar o asunto ou quere sacar réditos políticos partidistas. Marea non vai estar aí e vai seguir na mesma posición que estivo sempre sobre este asunto.